un desos puntos de vista que nós creemos que é moi importante é o tema da religiosidade, no? Que se manifesta pois, en distintas vertentes. No? Unha, por exemplo, pois é o tema da romería de Neixón, no? Que elixe Neixón como referente simbólico, no? Para facer pois, unha procesión con dúas imaxes, unha misa que se fai ao pé do foso, do parapeto. Creemos que eso non é algo pois, casual, no? Que se faga aquí. Pero logo, ademais, o que queremos coñecer ben pois é eso, todo o mundo simbólico que manexa pois, a xente pois, dunha aldea, dunha parroquia rural tradicional como é a de Cespón. No? E para eso pois, é necesario facer un estudio complexo e profundo e meticuloso do que é a religiosidade popular. No? Aquí hai moitas devocións, moita festa popular. A máis importante é a de Nuestra Señora a Virxen dos Anxos. Celebrase o 15 de agosto e acuden romeiros de todas as partes, non solamente do Barbanza, fora do Barbanza tamén. A esa sí que lle temos devoción. A esa témola como patrona, pero unha patrona excelente, unha patrona milagreira, unha patrona que lle queremos moitísimo. Bueno, que me perdone San Vicente, pero queremos máis a San Vicente. Veñen xente non só de Cespón, senón de varias parroquias limítrofes, porque contase na igrexa que fixo un milagre, Iso está escrito, está no arquivo da igrexa parroquial. A segunda festa así de xente, onde acude máis xente, máis devotos, é a festa de San Benito, que celebramos o día 11 de xullo. E acuden devotos de todas as partes, chamanlle o San Benito de cerca, para distinguilo, porque normalmente a xente que ven aquí vai tamén ao San Benito de lonxe, que sería o San Benito de Seráns. San Benito acuden moitos os que teñen verrugas ou tumores ou algo así, e oie moi ben San Benito, oie moi ben San Benito. E destacaría eu tamén a festa na honra de San Vicente. San Vicente é o patrón da parroquia. É unha festa, os cofrades, nomeos o cura, que é todos aqueles matrimonios que viven na parroquia e que cumplen 60 anos. Bueno, é o noso patronciño, pero tampouco é un santo así de moita relevancia. Tamén a festa no inverno, a festa de igrexa máis de calle, é bueno, así unha cousa pasable. O San Vicente ten o que ter, ten que estar casado e vivirlle a muller. Non pode estar amigado, nin desbordeado, ni nada. Ten que estar casado, vivir ca súa muller, nin vale solteiro, nin viúdo, nin nada. Outra festa que destacaríamos aquí na nosa parroquia é a de San Roque. A de San Roque, que tamén é moi antigua. San Roque, ese xa non ten tanta importancia. Cando hai unha ferida nunha perna ou eso, a xente ofrécese a San Roque. É o día 17 de agosto, celebramos a festa na honra de San Antonio. Tamén acude bastante xente. Bueno, San Antonio, si sendo o sacristán, pois as rapazas viñan a amarrar os dedos, a San Antonio viñan a amarrar os dedos cantas veces os amarrei porque querían ter mozo ou querían casarse. A San Antonio de Cespón aparecenlle cintas atadas a dedos, de verdade, iso, pero varias cintas, ou outras cousas así. E van pedir mosiños, os que non teñen, e logo o mellor se lle pasa o arroz e queren mozo. E sí que se lle poñenlle cintas, algúns dis que lle dan resultado, eu non sei que nunca lle puxo, nunca me fixo falta, gracias a Dios. A Virxen do Carmen, aquí nesta parroquia, pois celebrase tamén desde tempo inmemorial. Celebrámona todos os anos o día 16 de xullo, coa misa solemne, coa procesión, co canto da Salve Mariñeira, e tamén despois hai a festa profana.
Estando aquí de párroco don Manuel Pérez Fernández, pois había unha procesión aquí polo mar. Aquí, se a marea o daba, subían aquí en vidres e iba polo litoral de Cespón hasta Agüeiros. Ali desembarcaba e viña por terra. E añadimos, para terminar así as festas que podemos decir grandes da parroquia, o 18 de agosto temos a festa na honra de San Xosé. Aquí en Cespón hai moitos santos, xa din por aí que temos moitos santos. E a xente cumpre, vai cotizando en cartos.